No marco desta campaña promovida pola Xunta en colaboración coa Dirección Xeral de Tráfico e a Delegación do Goberno en Galicia, está previsto o reparto de 600 cortaventos reflectantes entre os afeccionados ao mundo do ciclismo. No acto celebrado en Boiro, o delegado do Goberno en Galicia, Santiago Villanueva, a conselleira de Infraestructuras, Etel Vázquez, e o alcalde de Boiro, Juan José Dieste, fixéronlle entrega destas prendas á Federación Galega de Ciclismo. Este tipo de accións teñen como finalidade que os ciclistas se fagan máis visibles, evitando na medida do posible os accidentes, por desgraza moi habituais nos últimos anos. Los ciclistas deben hacerse ver y una de las formas de hacerse ver es llevar prendas de alta visibilidad y reflectantes como son las que entregamos en esta campaña. Al mismo tiempo, respetar las normas de circulación por los coches y por parte de los ciclistas a la hora de adelantar, respetar la distancia, el 1,5 metros mínimo de seguridad a la hora de adelantar un ciclista y a la hora de adelantar un ciclista, a pesar de ese 1,5 metros de distancia de seguridad, respetar las normas de tráfico a la hora de adelantar y, como digo, unha especial protección. A verdade é que esta campaña ven sendo unha campaña de visibilidade, de protección para o colectivo ciclista e, sobre todo, de sensibilización para os propios ciclistas que nos propamos, que nos identifiquemos, sobre todo, non? E que levemos unha prenda de alta visibilidade. Pois podemos levar este chaleco, podemos levar un casco, podemos levar algo que nos, sobre todo, que nos faga máis visibles para o resto dos usuarios das nosas vías. Ademais do financiamento desta campaña, a Xunta continúa a traballar en distintas medidas que incrementen a seguridade deste colectivo. Dentro do Plan de Seguridade Viaria 2016-2020, púxose en marcha o Plan de Sendas de Galicia e tamén se procedeu ao reforzo da seguridade viaria naqueles treitos de estradas de titularidade autonómica máis frecuentadas por ciclistas, como é o caso da AC305 que une Padrón e Ribeira. Establecemos unha nova canle de colaboración entre a Federación de Ciclistas, tamén a DST, a Delegación do Goberno, identificando pois treitos frecuentados por ciclistas, 12 treitos, 3 por cada provincia, en total 700 kilómetros. A Xunta de Galicia pois nos comprometemos a actuar nas estradas autonómicas para mellorar a seguridade viaria neses treitos. Estamos a falar pois de eliminación de obstáculos, paneis informativos de que son treitos frecuentados por ciclistas.